Mira, amigo, vouche contar unha historia. Nun barco de marín, 4 rapaces da Pobra Viron un rodaballo que estaba el soliño ali facendo. Entonces argallaron que despois de meteren o peixe na bodega, ir de noite e sustraer un rodaballo. e o foron vender á plaza, con moito disimulo. E cando chegaron á plaza e o puxeron ali no expositor, chegou unha filla guapa, bonita. Era a filla do cachirulo. Estamos seguros que escoitando esta melodía xa todos lle poñemos letra, porque é a dun conto cantado que é moi coñecido e que ten unha serie de personaxes. Mirade, 4 rapaces da Puebla, ten un peixe que é o rodaballo, ten un patrón, unha lancha de marín, ten a filla do cachirulo. Quen sería a filla do cachirulo? Claro, como en todos os bons contos, hai moitas incógnitas, pero sabemos unha cousa, que a gravou María Manuela en 1975, e tamén sabemos outra, como acaba o conto. En canto escoitamos a melodía, todos nos poñemos a cantar. Nunha lancha de marín, coa proa de Carballo, 4 rapaces da Puebla, uyayay, uyayay. Roubaron un rodaballo, 4 rapaces da Puebla roubaron un rodaballo. Mala chispa te coma, mala chispa te de, mala chispa te coma, uy, ay, ay. O patrón que a mandaba tamén era de Marín. cantando e traballando. O patrón que a mandaba tamén era de Marín. Elixo o rodaballo, ai, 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 moito miras para mí. Vámonos! Mala chispa te coma, mala chispa te de, mala chispa te coma. As orixes desta peza tan popular non están del todo claras, pero que si está constatado é que é unha peza que ten ese misterioso poder de facernos cantar a todos. De feito, dende os anos 70, o rodaballo aparece no repertorio de formacións vocais como a Coral de Roada ou Orfeón Terranosa, que a incluíron en varios dos seus discos. Tamén grupos e intérpretes do folk galego, como Xocaloma, gravaron e popularizaron este tema nos seus primeiros discos. Pero a primeira en gravar esta canción foi María Manuela naquele LP chamado Cantigas ao meu xeito, de 1975, en que recollía cancións populares co estilo da época. É unha canción que meus pais gravaran alá polo ano 75, nun arranxo así moi orquestal, moi tal. E o que levamos hoxe pois é unha cousa moito máis simple, así, moito máis sinxeliña. E un pouco tamén é seguindo o propio espírito do meu pai nese sentido de que el dicía que como canción popular que era así moi sinxeliña, andarlle metendo complicacións armónicas non tiña moito sentido. 38 anos despois, e cos arranxos do seu fillo Xurxo, María Manuela volve ter no bico este cantar. Nunha lancha de marín, coa proa de Carballo. Nunha lancha de marín, coa proa de Carballo. 4 rapaces da Pobra, uyayay, roubaron un rodaballo. 4 rapaces da Pobra roubaron un rodaballo. Ai la la, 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 la la la, ai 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 la la. O patrón que a mandaba era un señor de Marín.
O patrón que a mandaba era un señor de Madrid. Decía de rodaballo, oi, ai, ai, moito miras para mí. Decía yo rodaballo, moito miras para mí. Ai la la, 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 la la, ai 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 la la. Por no vender a loxa e con moito disimulo. Por no vender a loxa e con moito disimulo. E que yo fui a mercare, ui, ai, ai, a filla do cachirulo. E que yo fui a mercare, a filla do cachirulo. Ai la la, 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 ai la la. Esta verdadeira historia do famoso rodaballo. Esta verdadeira historia do famoso rodaballo. Que por non haber aceite, oi, ai, ai, houbo que comerlo asado. E por non haber aceite, houbo que comerlo asado. Ai la la, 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 la la la, ai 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 la la, la la la, ai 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 la la. A voz de María Manuela forma parte xa da historia da música galega e o seu compromiso coa cultura e co idioma segue vivo. Pero sabíades que ademais de cantar é unha excelente artista? Queredes ver algunhas das súas obras? Pois nada, imos nesta viaxe por mar que nos leva dende aquí de Marín, na ría de Pontevedra, ata aquí, ata a Pobra do Carmiñal, na ría de Arousa. Aínda que xa postos, podemos tamén pasar por Ferrol e así María Manuela nos conta algo sobre a misteriosa orixe do rodaballo. Por que onde a escoitaría ela por primeira vez? A primeira vez que escoitei, eu penso que foi a coro, Toxos e Freoles. Porque, bueno, o Toxos e Freoles íbamos a escoitalo sempre, que tocaban, a calquera festa que estaban, alá íbamos nós. Era unha canción que cantábamos sempre na casa, e esta canción, pois, graveina por eso, porque era unha canción que xa sabía, xa tiña medio ensayada de tanto cantala por aí. Me parece que debía, eu penso que debía ser de Marín. A lancha é de Marín, non? Pero os que rouban, de onde son? Son da Pobra. Hai un punto aí de rivalidade que me dá a miña alma que a canción é de Marín. Estamos intrigados porque que non sabemos se é de Marín ou é da Puebla ou de onde é o rodaballo. Eu sei onde din que de Marín, pero se está bo, de onde sería se está tan bo? Se está tan bo de Marín, carallo. Porque quixeron roubar. Roubalo, claro. Había de ser da Puebla porque o cantar é da Puebla, supoño. Eu estou seguro que usted é da Puebla. Entre esta cousa e outro xa o rodaballo da Puebla. No, eu son de Marín. Eu son de Ribeira e penso que a canción do rodaballo nin é de Marín nin da Pobra, é de Ribeira. Penso que é de Ribeira porque, a ver, está contada desde unha visión así fora, de fora, sabes? Eu penso que están contando a historia que viron eles. Eles estaban ali na plaza, cando viron que a filla do cachirulo mercou o rodaballo. No, é de Marín. Estás tan porque o di tan seguro. Digo yo porque unha lancha de Marín coa proa de Carballo. A lancha era de Marín e a proa tiña de madeira de Carballo. Bueno, é da Puebla. Pois mira, estaría ben que fora da Puebla. Así teñen algo que competir, non? É bonito, non? Que se haya cruzado Marín con Pobra e Pobra con Marín. Penso que é de Marín, A canción do rodaballo da Puebla. Pero os de Marín din que é de Marín. O patrón da lancha era de Marín.
E os mozos que foron roubar o rodaballo? Roubaron os do Marín, E quen foi, non? os da Puebla. Pois iban nunha jamela e atracaron a lancha, tranquilamente. Fixeron ben, Ala, levalo para ali. claro. Tiñan fame, levaron a comida para la... Entón quedamos en que os rapaces eran da Puebla e o rodaballo era de Marín ou os rapaces eran de Marín e o rodaballo da Puebla? Non sei, non me enrolles que non sei. Mala chispa te coma, malo rayo te dé, mala chispa te bebe, así acaba a historia desde peixe rodaballo. Así acaba a historia desde peixe rodaballo, que por non haber aceite, uy, ay, ay, houbo que comerlo asado. Que por non haber aceite, houbo que comerlo asado. Mala chispa te coma. As orixes deste tema, como as de todos os temas populares, son difíciles de situar. Segundo algúns estudosos, como a Xavier Blanco, a peza non ten por que ser nin de Marín, nin da Pobra, senón que podría ser unha das chamadas historias de Cordel, que se cantaba polas feiras xa nos anos 20. Os lugares que se nomean poderían ser escollidos polo compositor, pola fama das lanchas de Marín e pola fama de galliferos, de argalleiros, dos da Pobra. Con todo, hai outras teorías, e cada unha distinta das anteriores. Claro que os de Marín, por exemplo, defenden que o rodaballo é deles. A canción do rodaballo eu penso que é de aquí, é unha historia de uns rapaces da Pobra que andaban nun barco de Marín, que eu supoño que sería un barco de arrastre, dos que andaban á costa de Portugal, porque naquelas épocas aquí había unha flota de barcos de arrastre que se chamaban vacas, que eran barcos de vapor. Había máis de 200 barcos que traballaban sobre todo na costa norte de Portugal, aquí na boca da ría, a 4 e 5 millas, que era un caladoiro importante onde había bastante rodaballo, e o rodaballo era unha especie moi apreciada. Estamos falando pois dos anos 50, anos 60, que foi o apogeo da flota de madeira, cos barcos de vapor. Depois, a partir dos anos 60, xa fai furor o gasoil e os barcos de motor. A canción do rodaballo, según datos que eu puden constatar, ten o seu orixen en Marín. Nunha anécdota dun patrón de pesca que había aquí en Marín, que lle chamaban Cándido Area, presenciou nunha lonxa, non sei se na Coruña ou na Proba, de que uns rapaces habían roubado un rodaballo. Está recollida en varios libros como canción tradicional, pero xa digamos dun xeito que tuéramos acceso nos a él, o arranxo de Joaquín Broto, que foi organista na Catedral de Santiago nos anos 60, salvo a referencia á Pobra na letra, descoñecemos absolutamente datos da peza. Unha lancha de Marín coa proa de Carballo. Unha lancha de Marín coa proa de Carballo. Catro rapaces da Pobra, ui ai ai, ui ai ai, roubaron un rodaballo. Catro rapaces da Pobra roubaron un rodaballo. Está claro que intentar fixar as orixes exactas deste tema é un asunto realmente difícil, pero quizáis se nos fixamos nos detalles da letra, podamos descubrir máis curiosidades. Primeiro detalle, a lancha de Marín era un tipo de lancha determinado. A lancha e a dorna non son a mesma cousa. Para que nos contesten estas dúbidas, acudimos a dous especialistas, ambos membros do colectivo cultural Ronsel, amantes das embarcacións tradicionais e guías perfectos pola ría de Marín, como din eles. A ver se Xosé Carlos nos din a que se refire a canción cando fala da lancha de Marín coa proa de Carballo. Refírese a unha embarcación daquela época. Eran lanchas de madeira. Non era unha tipoloxía concreta de Marín, Nós pensamos que serían as lanchas que se dedicaban a pescar ao xeito. Lancha, polo tipo, que era alongada, e xeiteira polo oficio que se dedicaba, que era o xeito, que era a pesca da sardiña. Aquí dentro do que é a ría de Marín, aquí dornas había moi poucas. Estaba máis ben a tipoloxía do bote polveiro, como o de Bueu, e despois a lancha, que é unha feitura parecida ao bote polveiro, pero máis grande. Os restos da última que hubo, a Marina, que está no Museo Masó de Bueu, e na Escola Isola de aquí de Marín fixeras unha réplica coas mesmas medidas que a nova Marina, que agora está na Illa da Arousa. As lanchas sí que empezou a vir o que foi os primeiros motores e as máquinas de vapor,
xa foron eliminando todo o que é a navegación a vela e a remos. Deixamos a Xosé e a Carlos navegando na Capitana pero cerquiña da costa, porque despois terán que explicarnos máis cousas. Este é a ría de Pontevedra. Como de Pontevedra? De Marín. De Marín, que este chaval... No, ainda era bo que lle deras a ría por de Pontevedra. A primeira estrofa dio clarísimamente. Nunha lancha de Marín coa proa de Carballo, 4 rapaces da Puebla roubaron un rodaballo. E despois, na segunda estrofa, xa introducimos outro elemento, que é o patrón. O patrón que a mandaba tamén era de Marín, e díxolle o rodaballo: moito miras para min. E é que hai que reconocerlle que o rodaballo é un peixe que ten unha mirada así peculiar, E é certo que hoxe pescámolos casi todos nas piscifactorías, pero non sempre foi así. E ollo, que sabe camuflarse. Pescar un rodaballo non é nada doado, ten o seu intríngulis. Volvemos de novo a pedirlle axuda a Xosé e a Carlos. Esta vez vela van, a bordo dun bote de 2 proas, perfecto para arrimarse a costa e para practicar a pesca coa arte do espello ou visto, a arte tradicional para pescar o rodaballo. É algo tan simple como un cristal que se apoia na agua para poder ver o fondo con nitidez e depois cunha fija, que é un pau con uns pinchos, se ve un peixe, pois pinchalo. Boja un poquinho para fora. Está prohibida e é curioso porque é unha arte de pesca moi selectiva, polo cal eu, a verdade, que tampouco entendo moi ben porque está prohibida. Pero, bueno, as autoridades son as que mandan. Fundamental para isto do espello que estén as aguas claras, como agora. Canto máis claras, máis te podes alonsar da costa. Por exemplo, esta vara que leva esta fija é bastante curta, comparadas coas que levaban. Levaban casi o doble desta, incluso. Entonces, máis para fora podías ir. E aquí había varias familias, meu avó e meu pai eran uns deles, os da Vasca, os do Carricho, que se dedicaban moito a esta arte, sobre todo nos meses do inverno. O difícil é a coordinación entre a persona que vai bogando e o que vai vendo por o cristal, porque ten que ser unha coordinación precisa. Vai favor, dama, fi. O rodaballo sempre tende a coller a cor do fondo donde anda, é dicir, que se mimetiza. Entonces, un dos problemas que tuveron ao principio nas piscifactorías é que as alimentacións que lle daban a base de piensos, de fariñas de peixe, así, producíalle a moitos ceguera. Entonces salían moi claros e no mercado non valían tanto. É moi sabroso, ao que lle gusta, claro. O texto fala de un animaliño que a verdad que é ben rarito, un animal medio de lado, cos ollos dun lado parece medio picasiano. Mira así un pouco de lado, así como cando quera cousa. Apetecible, e tamén apetecible, aparte de apetecible para comer, para debuxar. É así, ten unha forma moi bonita. Un peixe picasiano, apetecible para pintar. Pois nada, será cuestión de preguntarllo a unha artista tan prestixiosa como María Manuela. Imos facer outra paradiña na súa casa estudio de Ferrol para que nos fale da súa pintura e da súa música, dúas facetas artísticas que xa non pode separar. Eu penso que todos os peixes, que é moi bonito, teñen moitas cousas, moitos recovecos, moitas cores. Este moitas cores non ten, pero bueno, se as queres poñer tamén ya se atopas, Eu de toda a vida, pois, dibuxaba, cando era pequena que non había con que, non me podían comprar os lápices, eu pintaba na casa,
todos os azulejos estes da cociña, pintados todos, que estaban gastados de tanto fregar, e quedaban, bueno, maravillosos os debuxos, a mí me encantaba. E miña nai gostaban os debuxos, non os borraba. Penso que é unha pintura figurativa, pero un pouco ao meu xeito. Eu casi sempre teño un modelo, o mesmo retratos que calquera cousa que teña, prefiro ter o modelo e despois facer unha versión á miña maneira. Cando canto non podo pintar, non podo, non estou... E cando pinto, pois non podo cantar. Penso que o teño que levar para sempre xunto mentres poda. Isto é grafito, unha barra de grafito, e despois é xogar con aguarrás e o pincel. Non salí moi feo. Está bastante guapo. A paixón de María Manuela pola pintura foi medrando case ao mesmo tempo que a súa relación coa música. Pero foi na prodixiosa década dos 70, xa casada co amor da súa vida, Miguel Varela, cando todo cambiou. Daquela, María Manuela era perruqueira, e un día, unha das súas clientas oíuna cantar El día que me quieras. Resulta que era a rapaza que tiña aquí unha tenda de discos, de Guillermo Pérez, e me dixo, podesme dar unha cinta que lle vou a dar ao Depolidor, porque cando ven o Depolidor aquí sempre me dice que queren gravar, e queren gravar en galego, e queren gravar a xente. Deixame unha cinta. Dinlle unha cinta, a que gravara Miguel, del día que me quieras. Aos 2 ou 3 días xa me chamaron Depolidor para gravar, o sea, que foi unha cousa como das películas, non? E para min aquelo fora maravilloso. Primeiro fixemos Chamáchesme Moreñiña con Pedro Chosco, que era un single, non? E despois de aí me dixeron que mentres que non tiñamos cancións para facer un LP, que fixéramos un de cancións populares. Está San Campio, Alborada de Veiga, Unha noite neira de trigo, Rodaballo... Despois daquel primeiro disco, María Manuela e Miguel, inseparables tamén na música, seguiron cantando en galego pero cun rumbo distinto. Nos finais da ditadura de Franco e o inicio da transición, a música servía para expresar tamén un compromiso coa lingua e cunha identidade galega. E as voces de poetas como Manuel María, Celso Emilio Ferreiro ou Ana Caxiao entraron no repertorio de moitos artistas, tamén no de Manuela e Miguel. Nos collemos por banda a Manuel María, empezamos a gravar Olleado, Señorito, son cancións que cantábamos daquela e que costaba cantalas porque estábamos con medo tamén, cando salías de cantar. Podían estar esperando, ese era un momento moi duro que o sofriron máis os primeiros, os que empezaron antes, non? Como Miro, Minimero, bueno, Fuxan os ventos, bueno, era unha xente que moi combativa, e entonces, claro, como os políticos non podían falar, pois nós queríamos decilo pois ca música, non? Mini e Mero foron uns dos moitísimos artistas galegos que participaron nunha gala homenaxe a María Manuela que se fixo hai uns anos en Ferrol. Esa noite cantou con eles, con Sonia Lebedinsky e con moitos outros, e sentiuse arroupada polo cariño e pola admiración dos compañeiros, das novas cantoras e tamén dos seus fillos. Pero botou de menos máis ca nunca a Miguel. El deixounos no ano 98, pero para María Manuela sempre está presente. Miguel, o tranquilo. Ai, Dios mío, o tranquilo.
o da música, todo o que aprendín gracias a él. Bueno, el collía a guitarra, eu me ponía a cantar e eu escapaba, iba por ali diante, xa ele iba detrás de min colléndome ca guitarra, unha paciencia tremenda, aprendi moitísimas cousas con él. Era moi comprometida, era moi coherente, moi creativo, moi boa persoa, moi cariñoso. Falaba pouco, pero cando falaba facía sentencia. E escoitar os discos con él é que como se me estivera cantando aquí ao lado. E non era capaz. E agora xa podo. Podo ver as fotos. Agora xa me tuve que conformar, claro. Pensei que non se podería vivir sin él. Pero hai que sopesar que hai cousas, aínda hai cousas. Está a música, está a pintura, están os meus netos, están os meus fillos, están os meus amigos. Entonces, hai que vivir, é o mellor que se poda, claro. María Manuela canta agora cun novo grupo e o seu fillo Xurxo. Na memoria queda ese disco grabado casi por casualidade cando era perruqueira, que incluía unha serie de cancións populares, consideradas ás veces un xénero menor na súa época, pero que aguantaron ben o paso do tempo. Coa grabación do disco Cantigas o meu xeito en 1975, tivo a honra de gravar por primeira vez a historia dos 4 rapaces da Pobra que roubaron ese peixe que María Manuela pintou con tanto xeito ao longo do programa. O noso protagonista de hoxe, o rodaballo. A min tenme pinta así de jota, pero tamén pode ser un vals. Eu penso que non é máis que simplemente un ritmo que rompe, que non vai todo o tempo igual, pero que ese tipo de ritmos, por exemplo, telos nas jotas, telos nas foliadas tamén. Porque ainda que é unha peza moi pequeniña, apenas son 24 compases, non é nada extraordinario, pero demasiado elaborados. Ten xiros melódicos por aí que son menos habituais, como outras cancións como a Rianxeira, por exemplo, ou a Carolina, non? Me dá que sí, que en algún momento alguén a escribeu, non sei a letra, pero a música sí. Xavier Blanco é un dos estudosos que defende que o rodaballo era un cantar de cordel, deses que se vendían nas feiras, e non ten por que pertencer a unha zona en concreto. Pero quizáis o kit da cuestión este na terceira estrofa, porque introduce uns personaxes novos. Mirade, di, foron no vender a lonxa con moito disimulo, e quen llo foi a mercar? A filla do cachirulo. Quen era ese tal cachirulo? E quen era a filla que mercou o rodaballo? Foron a vendelo a lonxa e con moito disimulo. Foron a vendelo a lonxa e con moito disimulo. E que no foi a comprare, uyayay, uyayay. A filla do cachirulo, e que no foi a comprare a filla do cachirulo. Mala chispa te coma, mala chispa te dé, mala chispa te trague, ai, ai, mala chispa te coma, mala chispa te dé, mala chispa te trague, ai, ai, Eu, por as informacións que teño, os cachirulos eran de aquí da zona de entre Placeres e o Canto da Area, que o Canto da Area ainda pertenece a Marín e Placeres pertenece ao Concello de Pontevedra, pero está aí no límite. E iso hai moitísima xente que cho pode atestiguar. Vostede ten algunha referencia, non? Aquí Marín todo o mundo os conoce. Polos apodos que eran. Quenes son os cachirulos? Os cachirulos son unha familia de Marín, tiñan unha droguería. Como se chama a filla do cachirulo? Será Marinita. Marinita. Non sei se tiña máis, pero é unha Marinita. Que foi a que comprou o rodaballo. Se supón que sería ela que comprou o rodaballo. Existe un cachirulo entón na Puebla? Existeu, agora non sei, morrería xa hai tempo, non? E quen era o cachirulo? Era un rapaz.
chaval o cachirulo se Saramote, si que era... A que se dedicaba logo tal cachirulo? Eran pescadores, aí na Comecha todos son pescadores. Por lo tanto, hai cachirulo na proba, hai cachirulo en Marín. Eu penso que toda esta mezcla de Marín proba co tempo foi se convertindo en algo que pois temos que entre comillas tragar co que hai, seguir cantando a canción como o pobo a canta e deixar a cousa como está. Pois sí, despois de tanta investigación, imos deixar as cousas como estaban, fosen quen fosen os cachirulos, porque neste conto cantado todos son protagonistas. O mar, as lanchas, o patrón e os mozos da Pobra, e sobre todo o rodaballo, capaz de facernos cantar, de xuntarnos cos amigos, e de facer que se nos esperte en todos os sentidos, sobre todo cando hai un rodaballo na cociña a punto de entrar na pota. Medio programa cantando e falando do rodaballo, que Begoña, eu estou no vendo aquí, chegou o momento. Como se cociña un rodaballo? Por onde empezamos? Con un pouco de cebola, allo, pemento, patacas, sal, viño albariño e azafrán. E o rodaballo que sea roubado ou vale comprado? Bueno, vale comprado tamén, sí. Este non nos roubaron 4 da Puebla? Non. Como chegou até aquí este? Este, pois, chegou cunha fija, pareceme, porque colleron no mar. Cortamos, si somos capaces, o rabo e as aletas. Bueno, e mentre se corta non se canta a canción do rodaballo nin nada, imos cortando. Home, non, eu non. E dixo o rodaballo, ui ai ai, moito miras para mí. Cal é o seguinte proceso que hai que facer agora? Pois guisalo. Primeiro sofreír as verduras e logo salle botarlle a patata e o rodaballo. Mala chispa te coma, mala chispa te dé, malo rayo te parta, Begoña, xa levamos un cacho, xa non estará o rodaballo. Sí, xa está. Xa leva 20 minutos. A ver. Xa alimenta só correcendo, A canción moi bonita, pero o rodaballo mellor, Bueno, baixamos, que xa están cantando estes. Sí, pois veña, collemos o rodaballo e imos, que xa está montando unha festa. Mala chispa te coma, mala chispa te dé, malo rayo te parta, E aquí se acaba a historia deste peixe rodaballo, que por non haber aceite, houbo que comelo asado. Que por non haber aceite houbo que comelo asado. Mala chispa te coma, mala chispa te dé, malo rayo te parta, Mala chispa te coma, mala chispa te dé, malo rayo te parta,